O futbolín tomará Outes con Máster Arriola a finais de xuño. Nesta segunda edición haberá novidades como a gratuidade do campeonato a cegas. Haberá 3 modalidades competitivas: parado, movemento e feminino. O pasado ano, o Concello de Outes viviu a primeira edición do Máster Nacional de Futbolín Arriola. Este mes será quenda da segunda entrega. O 26, 27 e 28 de xuño desenvolverase no pabillón de Outes esta nova edición, organizada un ano máis polo club local Arriola, e agárdase repetir o éxito do 2025. O día 26 venres, a novedade é que este ano o torneo que se define como cego ou como cegas vai ser gratuito para todo aquel que se queira apuntar. Entón, é unha modalidade que se apunta calquera, que che toca de parexa, podeche tocar o millor de España, o millor de Galicia, e que xogas ao lado del contra outra parexa, por eso se chama a cegas, porque non sabes quen é o teu compañeiro nin os teus rivales. Esa digo, este ano, esa modalidade o venres para arrancar motores vai ser gratuita. O sábado será quenda da modalidade de parado. E o domingo a de movimento é femenina tamén. Entón, bueno, o ano pasado anduvemos alrededor das 300 parexas. Este ano entendemos que é mellor época, porque non é en pleno agosto. Bueno, os custos tamén para vir ao mellor son máis asequibles para os que queiran acceder. Seguimos poñendo a disposición de todos aqueles que o necesiten zona de acampada na zona do Cruceiro de Ró, no pabellón do Cruceiro de Ró. A acampada que será gratuita coa inscripción ao torneo. Camaño apuntou que ao menos esperan contar con máis dun centenar de participantes nesta segunda edición do Máster Arriola. Este ano contamos un pouquiño con menos deportistas da propia asociación, porque evidentemente viron que para organizar un evento destas características necesita ter detrás e non estar pendiente de se che toca xogar agora, dentro dunha hora eu non estou porque me toca eliminatoria. Entonces este ano si tomaron a decisión, eu creo que acertadamente, deles mismos, pois non xogar, non participar no propio torneo e adicarse a que veñan os da contorna, Asturias, que viñeron ano pasado, de Castilla e León. Constame que creo que vai vir algún de Madrid tamén. As inscripcións seguen abertas, teñen un custo de 25 euros por persoa e poden formalizarse a través do Instagram e do Facebook Arriola Futbolín. Sempre houve unha última semana. Están abertas, creo que hasta, non me quero engañar, pero bueno, podo dicir hasta o mércores xusto da propia semana dos torneos. Os organizadores agardan que esta cita se asente no calendario, consolidándose como un máster referente na modalidade a nivel nacional. O pabellón de Outes terá futbolins adicionais para que os xogadores e os visitantes poidan adestrar e probar as mesas durante as 3 xornadas que dura a competición.